cambie tamén o bolso a presidenta, para que sepamos ao final se su cuñía está dentro do código ético ou non. Mire, hai unha realidade que eu quere a policía, que dice, a través dun procedimento negociado sin publicidade, no que se van a presentar a unha das empresas de Gerardo, se está intentando amañar en el sentido de que las otras dos ofertas que se van a presentar son empresas amigas y, por tanto, simplemente se enfrentarían a efectos de formalizar una apariencia de concurrencia en un proceso adjudicado ya decidido que finalmente recaerá presuntamente a favor de la empresa de Gerardo. Estamos ante un trama de intercambio de favores y cuando estamos ante tramas de intercambio de favores, lo único que quiere decir es que ustedes forman parte de una organización criminal. Porque las organizaciones criminales, por definición, son los siguientes. Grupos estructurales, perdón. Es lo que dio código. Voy a leer lo que dio código penal de estas cosas. Fajardo. Otra vez, pero ahí no puedo aquí tener no una expresión criminal. No llegó a consentir ese tipo de expresión y acusaciones. Aquí no hay ninguna organización criminal de nada. Paga, por favor. Retira su expresión y tengo una charla de orden. Bueno, pues voy a decir lo que significa entonces la expresión. Grupo criminal significa. Es grupo estructurado de tres ou máis persoas que existe durante certo tempo e actúa concertadamente co propósito de cometer un ou máis delitos con miras a obter directo ou indirectamente un beneficio económico ou outro beneficio de orden material. Creemos que é evidente que se dá neste caso que hai unha trama criminal que intercambia favores. Pero non só iso, aquí se dixo por parte da consellera que eles son os primeiros en trasladar a Fiscalía esta situación. Pero deberán de explicar como é posible que no sumario, cando vostedes falan de trasladar a Fiscalía a situación, hai unha conversa telefónica onde Gerardo Crespo se acoñece o mismo día que se traslada a Fiscalía por parte da Xunta esa decisión. Como é posible que o imputado sepa das actuacións da Xunta incluso antes co xulgado? Que yo dixo? A Xunta de Galicia. Eso demostra unha implicación máis que evidente. Pero que, ademais, vostedes foron incapaces de actuar cando se denunciou, porque todo empezou nunha oficina do desemprego da Coruña. Se lle informou a súa consellería e non fixeron nada. E foi simplemente cando, dende o xulgado, se iniciaron procesos e se trasladou a consellería cando ustedes reaccionaron. Por lo tanto, vostedes son parte do problema. É unha trama de intercambio de favores. Eu dou dinheiro público para que fagan cursos e, a cambio, me fichades. Moitas grazas, señor Fajardo.